María, imaginarios. Sí, Os Imaginarios, un libriño de A.F. Harrol con ilustracións de Emily Gravett, que comentamos hoy un pouco. A mí me gustan moito as Moi ilustracións bonito, do moi libro, non? bonito. Está moi ben ilustrado. É Con un libro moito que vai, detalle, sí. detalle en cada Está moi páxina. cuidada a Moi cuidado, edición. sí. A partir disso, 10, 11 anos. E hai unha cousa que pon detrás que eu creo que xa nos di un pouco. Roger é o mellor amigo de Amanda. Non existe, pero ninguén é perfecto. Non, De aí vengo o ninguém. título, Os Os Imaginarios. imaginarios. Eu creo Claro, que é moi típico a unha determinada edade ter un amigo imaginario. pois Hai neste moitos contos tamén caso, dos amigos claro, pero sabes imaginarios. que aquí dou moito que contar. Sí, Neste caso, sí. pois Amanda é unha rapaza que ten moita imaginación e ten, pois eso, un amigo imaginario que é o Ruller este. Pero un día, supostamente, claro, solo ve ela, por eso é o seu amigo imaginario. Pero un día aparece un home que vai acompañado de outro amigo imaginario, neste caso é unha rapaz así como moi tétrica, e sí que o pode ver. E pode o ver porque este home aliméntase dos amigos imaginarios dos demais. E entón o que teñen que facer é escapar Escapar, correndo a fume claro. de carozo. Bueno, a partir de aí empezan a correr aventuras porque Uy, uy, Amanda uy, ten un accidente, ajá. empezan a coñecer a outros nenos. Con Porque otros nenos, Ruller, pero... como Amanda ten un accidente, pensa que vai quedar só e entonces di, pues, igual teño que buscar outro neno con quen Con quen... estar e van a coñecer distintos tipos de nenos. Realmente este libro, resumindo, é un canto á imaginación, A imaginación e a diversidade. e a todo que a todo que a imaginación lle permite facer os rapaces, coñecer cousas que non coñecerían doutro xeito se non fose, pois eso, gracias á imaginación. A min pareceme moi interesante. Rapaces de 10, 11 anos, pero a min gustoume tamén. Pois Pero entón claro, eu non vamos, tampouco digo como nada sempre, non porque... vamos a pechalo nunha idade determinada. Para todo aquel que quera, que o quera ler, non? Que quera este mundo imaxinario, sobre todo dos nenos, dos rapaces, que por certo sempre soe ser un mundo moi rico en moitas cousas, Sí, E sobre eu creo todo que de sí. eso que decíamos, diversidade, porque aparecen moitos tipos de rapaces, así que xa saben, e sobre todo, non se perdan estas magníficas ilustracións, esta edición tan fabulosa, de Harrol, Os Imaxinarios.